Falou fai exactamente 362 días neste momento. Era para a Rúa unha cousa importante poder traer esta exposición que relata un pouco o que todos e todas vivimos fai hoxe un ano, e ademais eu creo que o feito de que haxa tanta xente hoxe aquí tamén dá fe do que supuxo este incendio para esta comarca e desde logo para o Concello da Rúa, non? Nos aquí sabes que facemos bastantes exposicións e eu teño que dicir que a primeira vez que contamos con esta grandísima afluencia de público. Esta é unha expo que vai estar aberta, calculamos que 10 días. Se houbera moita afluencia podemos estenderla un pelín máis, pero en principio vai estar aberta 10 días en horario a partir das 12 de mañá, de 12 a 2 e tamén polas tardes, para que a xente se poida acercar non a descubrila, pero sí para poder ver ou revivir, porque a mí me pasou en Bruxelas. E agora, cando vais vola presente polo miúdo, seguro que vos pasa igual que me pasou a mí, a revivir o que aquí se padeceu fai un ano. Vou rematar xa, vou dar a palabra a Ana, non quero deixar de dicir unha cuestión. O que aquí vivimos fai un ano foi terrible, foi tremendo, foi un trauma colectivo, foi unha cousa que ainda non nos recuperamos, pero hoxe un ano despois, eu creo que podemos deixar claro tamén que o grave de incendio os días 15 e 16 de agosto, que foi cando nos atacou directamente a Rúa, sino que as consecuencias dese lume as estamos a vivir cada día nas nosas captacións de auga, nas riadas que estamos a padecer, nestes montes que temos hoxe un ano despois absolutamente desprovistos de vegetación, con que eso ten de impacto na nosa climatoloxía. Nos somos un concello, sabedelo ben, de mitísima calor no Brao, pero este ano estás a notar, ademais de unha forma absolutamente palpable, eses 2, 3, 4 grados máis que se nos está a dar o feito de non ter ningún tipo de cobertura vegetal, e son consecuencias que se van a alocar todavía no tempo. Entón, por a miña parte nada máis, deixo vos agora con Ana, despois con Brais, e moitísimas gracias por vir. Moi bo día, xente da Rúa e tamén da comarca. Moi bo día a todas as persoas que vides a inauguración desta exposición, tamén a prensa, algunha da que tamén estivo en Bruxelas, tamén a prensa internacional que nos acompaña hoxe, porque precisamente esta exposición abre unha expectativa, abre unha expectación e tamén un problema que moitas veces aquí está, desde logo, que ocultado. E por iso foi moi importante que tanto a nosa alcaldesa, que espero que sexa alcaldesa por moito tempo, pero tanto a nosa alcaldesa como tamén o noso deputado provincial, Xosé Manuel Cuba, que tamén coordinador dos temas de agricultura dentro do BNG, como a nosa deputada Monse Valcárcel, que é a responsable dos temas dos lumes, que estiveran ali, e por suposto a xente de toda a comarca que viñeron, así como os bombeiros de tanto da Xunta como do Estado. Moi importante para que ali coñeceran de primeira man o que estaba pasando. Esta exposición, o que evidencia, e precisamente queremos tamén agradecerlle a Brais Lorenzo, en nome do noso grupo parlamentar de Bruxelas, que é o que patrocina esta exposición evidencia o que foi un ano tráxico. Pero despois de ser ano tráxico non se tomaron medidas, non se restauraron os solos, non se tomaron medidas de prevención, e agora estamos vendo que xa non é só un problema galego, é un problema europeo que vai a ser un problema durante moitos meses e ademais un problema persistente e un problema crónico, e temos que combatirlo e temos que buscar medidas, sobre todo de restauración. Como ben decía a alcaldesa, non se restaurou o queimado, a terra queimada, e esta exposición creo que evidencia precisamente iso, e hai unha proba moi clara do que foi a supervivencia, non? Aquela fotografía que era que abriu no Parlamento Europeo e que evidencia claramente como a xente tiña que defenderse do lume sen medios, como cantaba o alcalde da Mezquita, que tivo que ir con camión cisterna estropeado, ou como contaba a propia María, en situacións extremas. Agora, cando viñamos vendo a paisaxe, non? A paisaxe desoladora, o que significa para a historia cultural, o que significa para o día a día de moita xente, o que significa para as terras agrarias, o que significa para o medio ambiente. E é por iso que queríamos visibilizar esta problemática e traer do Parlamento Europeo esta exposición. Agradecemos moito ao Concello da Rúa que pudera vir, e sobre todo agradecemos moito a Brais Lorenzo, que demostra tamén coa súa percepción da realidade que a realidade non ten que ser ocultada, que é o que pasa muchas veces, por desgracia, no noso país. Así que, por a miña parte, moi agradecida tamén que